Pois decidimos coller o antigo Venus, a día de hoxe dándolle un formato novo chamándose Ven Us, Ven a Nosotros, mantendo o nombre anterior. Fai 17 anos, no 2004, novembro de 2004, empezou unha aventura que vimos arrastrando miña muller e eu no mundo da hostelería, ela tendo un negocio moi recoñecido na zona de Pontareas e eu que viña da hostelería de Madrid e Barcelona, e aterrizamos nun pobo que non coñecíamos. Bendito sea, eu Nigrán non coñecía nada, sin embargo, pois aterricen aquí e a día de hoxe síntome un membro de Nigrán e intento defender Nigrán como o pobo que eu sinto que é meu. O que máis me gusta de ter o meu negocio en Nigrán é, sobre todo, a acollida que me deu Nigrán. Así como entras noutros povos chamante o primeiro nombre que te chaman é forasteiro, eu aquí sentín todo o contrario. Sentimos, tanto eu como a miña muller, o arropo, o calor de toda a población de Nigrán. Así é que, gracias a eso, pois, aínda así, en tempos moi duros, aquí nos mantemos. O comercio local, para min, nestes momentos que estamos a vivir tan difíciles, nos cales o que máis nos fai ver a importancia é a salud e a familia. Bueno, pois o comercio local é iso, é saúde po pobo, é familia, é un texido empresarial familiar que ti hoxe eu vou á panadería, coñezo a panadeira, se non coñezo a panadeira conozo o fillo, se non o neto, se non o sobrinho, se non o cuñado, se non o xenro. Así a panadería, así vou a de Anxo a cambiar as rodas, ou vou a de Víctor a tomar un café o Michigan, ou a donde sea. Ese é o comercio local, ese acercamento, ese texido empresarial familiar, que é o que dá riqueza nun pobo como é aquí en Nigrán. Eu son de mercar en Nigrán. E ti, de quen ver sendo? O que digo non é para quedar ben na cámara, é o que sinto. O sea, basta xa de mirar a ver cantos tengo a competencia. Non hai competencia, aquí somos unha familia. E se ti tens 20, millor pa min, que non somos competencia, somos amigos, somos compañeiros. A mí sempre me enseñaron que a vergonza é roubar. O resto non é vergonza. É personalidade. E ti, de quen ver sendo? De mercar en Nigrán.